tempo che vuole bene. Tengo cita con medico. E vrais? Ma ciò è un anaco, sei che te che sanno. No, un piccolo sì che travaglio. Cambia tua sobrina al foro, ultimamente stai disputando a prendere. Ai, deve essere per voler travagliare. Agora teu trabalho é descansar. Non o aturo máis. Como teña que botar outro día máis na cama, ainda me vai quedar cara de marmota. Non hai mellor sitio para repoñer forza. Xa recuperei forzas abondo. O que preciso agora é gastalas ou ainda vou reventar. Claro, senón o que vai reventar son eu de tanto traballar. Tú tranquilo. Seguro que o médico me dá alta enseguida. Mas como é? Non é tempo, é. Co deber é o deber. Antes co deber está a saúde, Silvino. Mira, para a saúde non hai mellor cousa que o traballo e o aire libre. Se non mira para min, estou feito un buxo. Falou a sabedoría do doutor Silvino Esteiro. Ademais, teño que organizar as prácticas de Martín. Non o vou deixar tirado. Xa volveu. Bueno, caralho, outra vaca no medio. O rapaz ten vocación e non repara en danzas. Si, si, vocación terá, pero por pouco casi se mata unha vaca a reme. Faltalle experiencia, para iso veu facer as prácticas. Ah, está calada. Prácticas de enterrador. Ten que canalizar a súa enerxía e para iso precisa as miñas orientacións. Mira, Calvera, tempo perdido, tempo perdido, fazme caso. O que é importante é o impulso vocacional. Sen esa forza, a experiencia é obra morta. Faiseme tarde. Acompáñame. Non, non fai falta, Alfonso. Non queres que vaya? Ai, se quero vou contigo, E non, ainda me podo valer. Que máis queres? Encargoume a mí que lle buscase casa, así que non veñas liado. Oh. Que che dixo o médico? Algo grave? Peor. Bom, non será para tanto. Unha semana máis de repouso. Pareceche pouco. Unha eternidade. Xa, que non che deu alta. Este médico ten a tomada comigo. Carmela, tens que ser paciente. Non se dá de conta, estou como a nova. Precisamente, despois dunha anemia, unha recaída preocupante. Ai, non penso botar unha semana máis cunha mão en riba da outra. Unha semana pasa nun suspiro, Carmela. Con todo o traballo que hai neste tempo, a cooperativa, como queres que acougue Alfonso? Quero que te preocupes pola túa saúde. Mellor dito, pola dos dous. Tú que tens? Non, meu non. Do teu fillo, do que ven en camiño. Ui, que tes, Carmela? Nada, nada, un mareo de nada. Tens que cuidarte, Carmela. Ai, xa aparece o médico. Pois vou me preocupar de que siga as súas instruccións. As prácticas de Martín. Como lle vou dicir agora que busque outro veterinario que o titore? Carmela, algunha vez teste que preocupar por ti. É responsabilidade miña. E a partir de agora, tú eras a miña. Pero alguén lle ten que levar as prácticas. Silvino. Silvino é Martín. Non, Martín é Silvino. Hola, Martín. Hola. Pasa, pasa. Sí. Hola, Vicente. O xato, que lle pasa? Entendo, sí, sí. Pero estou de baixa. Non, non, o médico que insiste que teño que descansar. É que por teléfono pouco podo facer. Tería que examinalo persoalmente. Mira,
En 10 minutos estou aí. Seguro que boa idea, Carmela. Tens outra mellor? Podo facer unha visita. Lembroche que estás en prácticas. E ademais... Xa, vaca de rende. Non é que non confíe en ti. Pero non confías en min, Carmela. Mira, Martín, non teñas presa. De momento, preocúpate por aprender. E despois xa veremos o que... E tú que faz por aquí? Pois xa ves, este é a miña casa. Ah, pois nada. Íamos a ir dar unha volta. Xa me decato. E onde? A mercado xornal. Efectivamente. Ah, xornal. E o chaleco? Que pasa? Que o xornal ten a glosopeda? As 40 son miñas. Mira que tes sorte, apañas todo. Hai que saber perder, sobrinha. Non sei se fixen ben. Pois agora fixeches unha boa baza. Ah, falo de Martín e Silvino. Sonche como a auga e o aceite. Juntos poden facer un bo guiso. Teño medo de que Silvino lle faga unha das súas xogadas. Silvino debe estar encantado con eso de ter un asistente. Ui, pobre Martín. Non te preocupes tanto por él, porque Martín é desos que sempre teñen un as na manga. Díralo por ti, é que nunca vou poder gañar nada. Tes tempo para seguir practicando. Toda unha semana na casa. Así me gusta. Non me queda outra. Sí, entón fixen ben en atender a chamada de antes. A quen chamou? Aquilino, sí, Aquilino. Aquilino. Pero non te preocupes, que xa lle dixen que non podías. Da igual cantas veces yo digas, é como a quen o hecho, pero... Té razón, incluso dixo que lle ia escapar un cocho. Pero como puido dicir eso? Ai, non te podo perder de vista, sobrinha. Nin que pensar a fuxir. Veña, veña, xoga, xoga. Tócache a ti. Outra torradinha por aí, ainda que sexa resesa, donte. Pa pounas todas brais. Mira tú, ainda por riba que tel. Que teño que apandar con todo o chollo que dar con fame. Non empeces, que dese asunto xa falamos. Por non falar da cruz que me queu, co recluta ese. Pero vai te axudar, non? Penso que vai ter unha cruz contigo. Ai, o cago, que era algo lle custa, Carmeliña. Vais a revelar os teus saberes secretos. Silvino é un pozo de sabedoría. Se paga... Pero, vais a cobrar. Home, logo, teño que pensar no meu futuro, Afonso. Sí, a conta do seu, de lo que che dicía. Lo que tens que pensar é en cumprir co prometido. Eu non prometi nada, eh? Está claro que non lle podo confiar a Martín. O único que está claro é que non hai outra solución, Carmela. A vela, Aina, se foses un pouquiño máis tolerante. E me deixases botar unha mão cas prácticas. Non te esforces, eh? Non te esforces. Non, claro que non, só vou aconsellar nada de traballo. Supervisión, eh? Esta baza tampouco a gañas. Ah, quería te coller nun renuncio. Sí, pero era boñón sano. Tirano. Oxe, tú que faz aquí? Veña, que lle tens que ir a capar o cocho a Quirino. Ala. No, aquí mandar mal da calquera. Pero traballar... E non te esquezas de levar a Martín. Un tirano dos peores. Últimamente estás moi caseiro. Va, non se me perdeu nada por aí fora. Podías sair dar un paseo. Xa teño a paisaxe moi vista. Preocúpame que esteas encerrado pola miña culpa. Va, non te preocupes, descansa. Xa nin vas ao barbería, lelo xornal. Ali hai un barullo. É tanto como che gustaba coidar dos teus pementos. Non estamos na época. Por non falar das partidas con Amador. Antes de vecías porque chegase o momento de darlle unha boa malleira. Pelexamos. Lástima. Ah, non te preocupes, a típica liorta para desafogar. Para desafogar, dis. Recorda que estás debaixo, eh? Sí. Ai, hola, Lois, sí. Eu estou perfectamente. Non mintas, Carmela, non mintas. Xa nin intimidade teño. Quero dicir que vou mellorando. Ah...
pero non podo ir eu. Non te preocupes, xa lle dou o recado a Silvino. Veña. Ben feito. Que remedio. Todo sexa por recuperarme canto antes. Teño un deber profesional que cumprir. Veña, vaime de tute. Para que me gañes outra vez? Bueno, pois a brisca. Va. A escoba. Bueno. Vamos ter que facer solitarios. Pero como queres que pense xogar cando aí fora hai tanto traballo agardando por mí? Desde logo é un problema. Menos mal que empezas a entender. Empezo a entender que o teu sentido de ver é un problema. Un paseo inesquecible. Non xogar a malo forasteiro. Ai. Como non veo Martín contigo? Seguro que xa volvedes ás andadas. De que andadas falas, Carmela? Queres que che refresque a memoria? Porque é un novato aproveitado incompetente... Para, que non te quero escutar falar mal do meu aprendiz, Eu? Pero será? Se fixestes bon caldo, logo. Home, logo, éche moi ben guiado, moi ben, si, Non te estarás aproveitando del? Está aproveitándole de min, que está aprendendo comigo que non é aprender na vida. O Silvino non aprenderá moita ciencia, pero as trampas do oficio, todas. Lo he hecho, Alfonso, cus pelido que é. Non hai que repetirle as cousas dúas veces, a primeira. Eso espero. Co da vaca de reme, abonda. Bueno, tranquila, coas vacas agora levas carallodamente. Silvino, mañá se ven para levarlle as prácticas. Eu son a titora de Martín, o meu deber é levarlle... Bueno, xa empezamos coas trangalladas esas. A experiencia de Silvino pode ser moi útil, pero Martín é unha oportunidade. Eu non digo que non sexa útil como a complemento. Bueno, gracias. Andémonos mal. Pois a ver se te deixas complementar, sobrinha. Claro, claro. Como é que estamos pasando agora? Quero dicir, como é que me axuda moito? Podes estar tranquila. Non te botan nada de menos. Ben. Como ninguén precisa de min, é mellor que vaya para a cama. Ala, deixa ir. Que mosca de pico esta? A mosca do traballo. Ah. Pois sí, así, oiche, co recluta. Bueno, bárbaro, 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 Pois si é tan bárbaro, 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 non sei como non ven por aquí abondado. Ai, quen pode dormirse pasa o día na cama? Era por ti. Dime, Prudencio. Un parto? A modo, que non te entendo. Tan mal está a cousa. Sí. Vou. O que tardo en chegar ata aí. Veña. Mira, a mí que me importa. Aunque vos coche picaba. Carmela. Alfonso, non estarías preocupado? Acabaches de berrar. Ai, vese que non. A couga, home, foi unha urxencia que querías. Saín a todo correr. Imagina un parto difícil, máis de 4 horas, dos peores que atendín. Ao final tiven que facerlle a cesárea, sí. Non te preocupes, vou agora mesmo. Son eu a que morro por meterse na cama. Ata logo. Que dicías?
Vou a modiño, non te preocupes. Veña. Prudencio, deixei as luces prendidas e o coche quedou sen baterías. Non te preocupes, muller, leo o teu. Co embarazo toda noite sen dormir tampouco boa cousa que conduces. Pero se tú non tens coche. Non moto, Carmela. O teu coche queda ben aí, xa o levarás. E tens dous cascos? Non, pero igual dixo o meu. Eu teño a testa dura. Aí tes. Aclárate, Silvino. Bueno, é que Carmela tivo un accidente, Alfonso. Está co recluta no hospital. Non me mintas. É grave. Bueno, que carallo sei, que carallo sei. Alfonso, seguro que non é nada grave. Bueno, pola cara que puxeron os médicos, seguro que non é nada bon. Non é bo hospital. Lebrais. Descoida, Alfonso, tranquilo, xa me encargo eu do neno. Veña, xa te levo eu.